Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Iniciamos, como cada 15 días, a nosa rolda de contactos cos representantes políticos do Concello de Santiago. Hoxe, martes, temos aquí no noso plató o voceiro do BNG, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Imos comezar xa así, sen máis dilacións, cos orzamentos. Xa falamos na anterior entrevista, tamén no debate que tiñamos a semana pasada cos distintos representantes da corporación, pero temos que seguir falando destas negociacións dos orzamentos de 2017, porque onte mesmo vostedes no BNG mantiñan unha reunión co goberno, tamén nos explicaban os medios de comunicación cales eran as propostas fundamentais, ou polo menos o grosso delas, e imos destacar esa condición, esa idea que vostedes teñen moi fixa, que é solucionar os problemas de aparcamento no ensanche. Queren que se faga algún aparcadoiro disuasorio, algún aparcadoiro en algún lugar que podería ser o Campus Vida. Esa vai ser unha condición moi estrita por parte do BNG? Sí, nos o que lle plantexamos o grupo de goberno pois é unha batería de propostas, non? Fixemos unha serie de consideracións de carácter xeral, nos creemos que hai que reducir aínda máis o gasto superfluo e priorizar todo o que ten que ver con gasto social e gasto que conleve reactivación económica e creación de emprego. Creemos que temos que ir a un orzamento moito máis transparente, onde se reduzan pois, as subvencións a dedo e haxa máis subvencións de concurrencia competitiva. Creemos que hai que ir a un orzamento con investimentos que realmente aporten cousas positivas ao conxunto da cidadanía de Santiago e que xeneren un valor engadido para a cidade. Non? Nese sentido, bueno, pois nos tocamos prácticamente todos os palos. Non? Onte en concreto, pois, fixemos moito fincapé en todo o que ten que ver ca mobilidade, porque creemos que é un dos graves problemas que hai en Santiago. Non? Nese sentido, a aposta do BNG por todo o que ten que ver cunha maior humanización da cidade, de facer de Santiago unha cidade desde unha perspectiva de escala humana moito máis vivible, pois é inequívoca esa aposta. Iso sí, nos o que dicimos ao grupo de goberno é que o que non se pode facer é estar suprimindo prazas de aparcamento en superficie de xeito constante sin dar ninguna alternativa. Se te fixas as últimas actuacións que se teñen levado a cabo na cidade, sexa a carreira do Conde, sexa agora a obra de Montero Ríos, o que está previsto para Castrón de Ouro, o que está previsto tamén para os Concheiros, por algúns exemplos, pois o suprimen todas as plazas de aparcamento ou as reducen nunha cuantía moi importante. Non? Nos con eso non estamos en desacordo. Non? Todo que sexa anchear beirarrúas, peonalizar determinado tipo de zonas da cidade, agora ben, ten que haber unha alternativa. E nese sentido hai unha demanda histórica do pequeno comercio do ensanche compostelano, tamén unha demanda de moitos edificios que non teñen garaxes propios, pois para dotarse esa zona pois, dun aparcadoiro público, e a máis nos defendemos que sexa de titularidade pública e de xestión pública. Non? Entón, nese sentido, pois, creemos que no entorno do Campus Sur nos tiamos unha proposta concreta na contorna da Facultade de Ciencias Políticas. Hai outras propostas pois, debaixo do que serían os estanques. En calquera caso, dotar a cidade dun aparcadoiro aí sería moi importante, e despois outro tipo de actuacións, pois, por exemplo, en determinado tipo de bolsas, como temos levado ao pleno, pois, o carón mesmo do Conservatorio Profesional de Música, hai unha parcela que está nun estado lamentable que se utiliza como aparcadoiro improvisado, pois, onde se poden facer unhas plazas importantes, ou como xa está previsto pois, nesa parcela de Conxo que estaba reservada inicialmente pois, para o Centro de Saúde de Conxo, que non se ve que se vai a realizar no curto prazo, ou incluso no entorno da Casa das Asociacións de Cornes. Non? Por lo tanto, para nós, todo o que teña que ver con mobilidade pois vai ser moi importante, e no ámbito dos aparcadoiros esta vai ser unha das condicións que nos vamos a por para poder apoiar un orzamento do Goberno de Compostela Aberta. O sea, que en principio poñen de alguma maneira unha certa condición, pero non sei como están sendo esas negociacións. Esta mañá a concelleira María Rozas falaba de que a reunión fora cordial, distendida, que había boa disposición polas dúas partes. Non sei se o están vendo así. Bueno, desde logo pola nosa é así, non? No sentido que eu creo que estamos indo cunha vocación constructiva, de diálogo
e con pretensión de chegar a acordos, non? Por nós, desde logo, non vai quedar. Ahora, tamén o goberno ten que ter en conta unha cousa, nós non vamos a decir non porque non, pero tampouco vamos a decir sí porque sí, é dicir, terá que estar fundamentado. Nos vamos a poñer toda unha serie de propostas en riba da mesa que queremos que responden a demandas sociais e que creemos que mellorarían a vida dos veciños e veciñas de Santiago. Se o Goberno de Santiago incorpora esas medidas no orzamento, pois contará con o noso apoio, se non as incorpora, non contará con o noso apoio e, como en todo proceso de negociación, pois se hai unha situación intermedia, pois valoraremos cal é a posición final do grupo do BNG. Agora, nós non vamos con posicións a priorísticas, o que vamos a intentar que haxa un orzamento antes posible e o mellor posible para Santiago. A partir de aí, pues, a responsabilidade, evidentemente, vai a recaer no grupo de goberno. Nos estamos dispostos a levar propostas a unha mesa de negociación, o que non estamos dispostos desde a oposición é a facerlle o traballo e os deberes ao grupo de goberno. Non? Por lo tanto, eu creo que estamos nunha fase moi verde todavía desa negociación. Nos puxemos non liñas vermellas, porque non somos dados a ir a unha negociación con liñas vermellas, pero sí que puxemos en riba da mesa toda unha serie de actuacións pois que para nós son moi importantes, desde esta dos aparcadoiros a un plan de actuación, pois, por exemplo, nos centros escolares de Santiago, ou, por exemplo, unha demanda que hai actualmente pois, por parte da AMPA do Santiago Apóstol de poder trasladar, polo menos a Escola Municipal de Música para que os nenos non vexan achicados os espazos do propio Santiago Apóstol, a medidas en materia de medio ambiente, en emprego, en cultura. Nos fixemos unha batería amplia que iremos discutindo pouco a pouco e veremos se hai posibilidades ou non de chegar a algún tipo de acordo. Ademais, algunha das cuestións xa están aprobadas en pleno, como creo recordar os centros, mellorar a contorna dos centros escolares, iso xa foi a pleno, xa se votou a favor. É que é unha cousa moi curiosa, non? Nos, unha parte moi importante das propostas que levamos a esa mesa de negociación, sin exagerar o 90%, son cousas que están aprobadas xa no pleno municipal, na maioría dos casos incluso por unanimidade, non? Entón, o que non ten sentido é que un grupo político como Compostela Aberta, que se presentaba nunha campaña electoral dicindo que viña a regenerar, que viña a airear e que viña a facer do pleno o epicentro da vida política municipal, pois as cousas que aproban no pleno entren por aquí e salgan por aquí, non? As cousas non chega con votar a favor no pleno. Si votas a favor hai que ser consecuente e cando toca poñer as palabras en números, que na redacción do orzamento, pois hai que poñelo. Con todo, eu vou dicir unha cousa, nós o que vamos a ser moi exixentes é que a execución dese orzamento, non? Porque a historia o que nos ten demostrado é que o papel aguanta con todo, ao final adicas moito tempo a estas negociacións para intentar incluir investimentos que crees que son importantes, programas de tipo social ou de creación de emprego que crees que son importantes, pero ao final todo eso non vale de nada se seguimos nunha senda como está este goberno, pois de non chegar nin a un 30% de execución do capítulo de investimentos, non? De pouco vale que estemos aquí horas e horas discutindo de orzamentos por valor de 10 millóns de euros se ao final non eres capaz de executar máis de 2 millóns, non? E quedan 8 millóns sin gastar ao final. De feito, esas propostas que vostedes fan, tendo en conta o que nos leva repetindo tamén xa varias veces, de que defenden que os orzamentos recollan propostas que se poidan levar a cabo, non que estean recollidas no papel e logo non se poidan facer realidade. Por iso lle pregunto, estas propostas que vostedes fan dende o BNG consideran que son viables, que son realistas? Absolutamente, non? E hai moitas delas incluso que xa están orzamentadas ou que teñen proxectos realizados. Este do parking, mismamente o propio Partido Popular na anterior etapa fixo un estudo previo, o Goberno de Compostela Aberta ten datos tamén sobre esa viabilidade, ou hai outro tipo de medidas, nos, por exemplo, cando decimos, mira, neste orzamento pois, hai que incluir a obra de Castrón de Ouro, de Patio de Madres, a obra de Avenida Bela García, de Concheiros, de Castela, son cousas que xa estaban non só orzamentadas, sino incluso con proxectos feitos, non? Entón, nós o que non vamos a un proceso de negociación de farol, non? Quer dizer, mira, eso, pois, para xogar as cartas, non? Eu creo que a política é, ou debera ser, unha cousa moito máis seria. Estás falando do diñeiro público, que sale do esforzo dos traballadores e traballadoras de pagar os seus impostos e, por lo tanto, eu creo que hai que manexalo con rigor e con seriedade e con responsabilidade, non? Entón, nós non vamos a un proceso de negociación a propor cousas que sabemos que non son posibles de facer
ou cousas que sexan moi difíciles de asumir por parte do goberno municipal para ter unha xustificación para votar en contra. Eu eso non o vou facer, quero dicir, eu o que vou mirar é que cousas son boas para Santiago, que cousas son realistas meter nun orzamento, que cousas se poderían facer se hai vontade política, e a partir de aí pues, decidiremos, non? Neses orzamentos seguramente vai aparecer de novo a depuradora de Santiago. De vera. Que xa apareceu nestes orzamentos de 2016 e nos orzamentos tanto de locais como de outras administracións, pero non acaba de sair adiante ese proxecto. Que pensan dende o Bloque? Bueno, penso que é un disparate, non? A situación na que estamos que é un pouco bucle, non? Perdón. Porque, claro, tens que pensar que o problema, como comentaba antes, non é pintar unhas cifras nun orzamento, de pouco vale que se incluíra finalmente, por certo, porque o impuxo a oposición, quero dicir que eso non iba de partida na proposta de orzamento do goberno municipal. De pouco vale incluir partidas se despois non hai a vontade ou a capacidade de executalas, non? No caso da nova depuradora, pois é algo que compete a tres administracións, o Concello, a Xunta de Galiza e o Estado, que a súa vez se nutre de financiamento europeo, non? Eu creo que polo mal facer do goberno municipal en grande medida perdimos xa financiamento europeo unha vez e eu que agardo que non se perda dúas veces, non? A depuradora en Santiago é unha necesidade básica, ti pensa que actualmente pois está soportando pois un 69% máis da carga para que está diseñada, non? Entonces, eso quere dicir que a depuradora está vertendo directamente ao Sar moitísima auga sin depurar, non? Eso foi motivo de advertencia por parte da Unión Europea hai anos, que dixo a Santiago, igual que a moitos outros concellos do Estado español, ollo, vostede está infrinxindo a normativa en materia medioambiental en estes puntos, ten este prazo pois, para reconducir a situación ou será susceptible de acabar tendo unha penalización, non? Bueno, e agora sabemos que moitos deses concellos que recibiron esa advertencia hai anos correxiron o que tenían que correxir e lamentablemente pois, Santiago xunto a Vigo e a Ribeira pois, aparecen pois, con esa espada de Damocles da Unión Europea pois, con algo máis que unha advertencia de sanción, non? Por lo tanto, eu creo que é un debate que non é aprazable, non? E o que hai que pedirlle a todas as administracións implicadas é lealdade institucional e, desde logo, pois, de pouco lle valen os veciños e as veciñas que o Concello lle bota a culpa á Xunta, que a Xunta lle bota a culpa ao Concello, que o Concello lle bota a culpa ao Estado, que o Estado lle bote a culpa ao Concello, non? O que queren ver os veciños e as veciñas é que un Concello que foi a absoluta referencia en materia medioambiental durante moitísimos anos, pois que o siga sendo e que non aparezca nas listas, e nunca mellor dito, nas listas negras, pois por unha política pois deste tipo, non? Vecino, sí que pensa vostede que ten que facer o goberno local neste caso para impulsar ese proxecto da depuradora? Porque, de feito, mencionaba que esa partida dos orzamentos de 2016 finalmente incluíuse pola forza da oposición, non porque a quixera incluir de alguma maneira o goberno. Era un exemplo precisamente que daba a concelleira María Rozas aquí no debate que tivemos a semana pasada, un exemplo de incluir partidas que se saben que seguramente non se van poder executar. Que teria que facer o goberno para que iso poidera ir para adiante? Si, o que pasa é que, mira, ese razonamento é terrible, non? Porque que che dá mostra dun goberno que non ten músculo ningún, non? Quer dicir, é unha señora que é a máxima responsable das finanzas do Concello e que che di, non, é mellor non orzamentar nada para dar, porque, total, neste ano non se vai facer nada. Si ese é o espírito, pois si esa preocupación que ten o goberno municipal de Santiago para que se faga dar, pois estás lanzando unha mensaxe cara ao resto tremenda, non? Entón, mira, eu creo que moitas veces o papel que ten que facer o Concello de Santiago, sobre todo en infraestructuras e equipamentos complexos como este, como pode ser a estación intermodal, como pode ser o aeroporto ou outro tipo de cuestións que interveñen outras administracións e que o grosso do capital incluso aportan outras administracións, eu creo que o papel fundamental que ten que ter o Concello é liderar, porque non hai ninguén máis interesado que o Concello de Santiago en que haxa esa depuradora funcionando, non? Entón, que papel debe xogar o papel do Concello? Oiga, liderar, presionar, e agora, cando debemos preguntarle, mire, cantas veces se reuniron ca Consellería de Medio Ambiente, cantas veces se reuniron co Ministerio, cantas veces estiveron vostedes pendentes de ver como poder agilizar determinadas cuestións vinculadas a isto. Bueno,
pois eso é o que é moi discutible, non? E despois, a partir de aí, pois claro, se botamos a mirada atrás, pois eu creo que hai un cúmulo de irresponsabilidades, non? Porque na época na que o Bloque Nacionalista Galego tiña responsabilidades na política medioambiental, conseguimos algo moi importante, non? Que era incluir esta edad de Santiago dentro da estrategia de dotación do Estado español de novas depuradoras con financiamento fundamentalmente procedente da Unión Europea. Por lo tanto, daquelo que se conseguiu é por a edad de Santiago no mapa e conseguir financiación para executala. Cal é o problema? A partir de aí, o Partido Popular prometeu en campaña que no caso de que gobernara cambiaría a ubicación desa estación depuradora da Silvouta a outro sitio, neste caso pues, un pouco máis río abaixo, no lugar do Souto, e claro, nos se advertíamos daquela, ollo con ese cambio, non? Porque nos podemos estar de acordo con un cambio de ubicación, non facemos fetiche da ubicación, pero sempre cando se cumplan dúas cuestións. Unha, que vostede me demostre que a nova ubicación desde unha perspectiva medioambiental é mellor ou menos mala que a anterior, que me demostre que esa nova ubicación é menos mala ou mellor desde unha perspectiva dos danos colaterais que pode crear a veciños e a veciñas, e en terceiro lugar, oiga, que ese cambio de ubicación non me implique que poida perder a financiación europea, porque senón a ver quen paga esta depuradora, non? E ao final, pois, ninguna das tres está de todo moi clara, non? Imos regresar aos orzamentos actuais de 2016, estamos falando do que pode vir nun futuro, porque esta mañá, precisamente, a Concelleira de Economía e Facenda, María Rozas, explícabanos un expediente de modificación deste orzamento que irá mañá a un pleno extraordinario, un expediente que ten que ver con incluir unha partida para poder facer fronte aos gastos que veñen derivados das sentenzas xudiciais que recaeron no Concello de Santiago durante este 2016. Dicíanos a Edil que ascende este gasto polas sentencias xudiciais a 3,5 millóns de euros. Como reciben esta situación ou como ven a situación dende o BNG, que haxa que facer fronte a estes gastos e que haxa que modificar o orzamento para poder pagar, neste caso? Bueno, é que non é exactamente así, non? A concelleira conta a película como ela a quere contar, non? Despois, claro, ves a realidade e é bastante diferente, non? Que acontece aquí? Bueno, en primeiro lugar, mañá vamos a ter un pleno absolutamente chapuceiro, para empezar non sería ni siquiera legal se nos puxéramos... pero eso despois tamén son as cousas que nunca se teñen en conta, non? Que se a oposición quixera ter unha posición pouco constructiva con respecto ao goberno, mañá non habría pleno, non? Porque está mal convocado, se a documentación no expediente que é preceptiva para poder desenvolverse, bueno, un desastre todo, non? Con cousas, por certo, moi importantes, non? Que non é normal que se convoque un pleno con pouco máis de 24 horas e ni siquiera con toda a documentación a disposición dos grupos da oposición para poder tal. Vamos a ter a comisión informativa dese pleno media hora antes do pleno mañá a primeira hora da mañá. Bueno, a marxe deso, que xa é bastante reiterativo, o problema de fondo non é ese, non? O problema é que nese modificativo de crédito a concelleira mistura o que son sentencias judiciais con outro tipo de cousas, non? E entón intentanos lembrar... Hai unha partida para o auditorio. Por exemplo, para o auditorio, que terá que explicar exactamente porque a 4 semanas de acabar o ano hai que darlle máis liquidez ao auditorio, porque, evidentemente, pues, porque terán que dar algunha que outra explicación, pero non é só iso, non? O que hai é, sobre todo, unha amortización anticipada de moita débeda, non? Por que digo que para mí é moi chamativo? Pois porque eso significa que na práctica o goberno de Compostela Aberta é tremendamente continuista co goberno do Partido Popular en materia económica, non? Fíxate un pouco como é a secuencia, porque a verdade é que un círculo vicioso endiablado entre bancos e o Concello, concellos e banco. Que o que pasa? O goberno de Compostela Aberta, igual que os 4 anos anteriores do Partido Popular, non gasta. Pero non gasta porque se é un goberno aforrador, non gasta porque non ten capacidade ni impulso político para executar e realizar as cousas que se comprometen no orzamento. Entón, como non gasta, queda moito diñeiro sin gastar, que se vai acumulando ano tras ano, e cada vez a cantidad de diñeiro é máis grande. Que di a lei? A lei di, oi, se che queda moito diñeiro sin gastar, tes que dedicar unha parte importante dese diñeiro a amortizar débeda. Pero claro, que é o máis surrealista desto? Que como teñen tanto diñeiro sin gastar, ahora teñen que amortizar
débeda con bancos anticipadamente, pero ao mesmo tempo suscribe novas pólizas de crédito para exercicios posteriores. O sea, é un disparate que xa ven de tempos de Conde Roa e que o Goberno de Compostela Aberta pois sigue na mesma liña, non? Por lo tanto, non todos son sentencias. Con respecto ás sentencias, mira, hai unha cousa que é evidente. Os gobernos municipais son unha continuidade no tempo, non? E a xustiza española non se caracteriza precisamente por ser unha xustiza moi rápida, non? Entón, que vai acontecer sempre? Pois o que vai acontecer sempre é que vai haber gobernos que van a ter que asumir as consecuencias xurídicas de actos de gobernos anteriores. E certamente Compostela Aberta ten que asumir agora, económicamente, sentencias que están saindo agora de gobernos anteriores. Como haberá gobernos no futuro que terán que asumir as consecuencias xurídicas das accións de agora e de Compostela Aberta, non? Eso foi así. Un ciclo. Claro, e aparte non é ningunha novidade. Ti, no momento en que hai litixios, pois se poden gañar ou se poden perder, e os concellos, pois nese caso, pois son como as persoas. Hai veces que non se fan as cousas ben, hai veces que facéndoas ben judicialmente non che dan a razón, e en calquera caso é algo tan previsible que a propia Federación Española de Municipios, ante a cantidad de problemas dese tipo que hai na maioría dos concellos do Estado, chegou a un acordo co Ministerio para crear un fondo específico para que os concellos se poidan acoller a él precisamente para pagar este tipo de sentencias. Por certo, o Concello de Santiago non se pode acoller porque non ten unha previsión, pois ahora mesmo a maioría dos concellos, o propio Estado, pois ten unha partida que máis ou menos é o 1% do gasto non financiero, é reservada para este tipo de imprevistos que ao final non son tan imprevistos. Bueno, pois toda unha clase acabamos de recibir dese funcionamento interno que ás veces descoñecemos dende fora. Agora sí que rematamos. Rubén, como sempre, moitísimas grazas por acompañarnos e vémonos na vindeira ocasión en debate ou entrevista no que nos toque. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas a vos. E deixámolo aquí polo tanto. Graciñas a vostedes tamén por acompañarnos e vémonos mañá de novo no Preguntoiro.